Ola, boa tarde. Un grande incendio urbano en Ourense deixa unha persoa intoxicada. Andrea Otero, última hora. Si, os bombeiros continúan arrefriando o edificio, a zona está acordonada e os técnicos están valorando se existe algún tipo de risco de desprendemento tras este virulento incendio. Polo menos 5 persoas precisaron asistencia médica, entre eles un bombeiro e logo 4 membros dunha mesma familia. Os veciños da Ponte din que levan anos denunciando esta situación porque neste edificio histórico había varios inquilinos ilegais. Un motorista faleceu esta mañá en Arbo ao bater contra un coche. Sucedeu na estrada que conecta Salvaterra con Crecente no sur da provincia de Pontevedra. Aínda se investiga que é o que puido pasar. Os actos do Día das Forzas Armadas encheron esta semana a Vigo, unhas celebracións que tiveron esta mañá, como acaban de ver na TVG, o seu acto central co desfile en Samil. Como está a cidade nestes momentos, Demetrio? Pouco a pouco recuperando a normalidade do que deberá ser para un sábado, porque zonas como a esta, habitualmente chea de paseantes, ao longo desta mañá estivo casi baleira, todo centrado na zona de Samil, e agora, como decimos, pouco a pouco recuperando xa a normalidade no resto da cidade. E mañá domingo remata o prazo para ter limpas as leiras situadas nunha faixa de 50 metros ao rededor dos núcleos de poboación. Quen non cumpra enfróntase a sancións que van desde os 100 aos 100.000 euros, no caso de infraccións leves as máis habituais. Os propietarios tamén deben asumir o custo da limpeza se a fai a administración de forma subsidiaria. E as que non estén limpas empezarase a notificar aos propietarios dándolle un plazo de 15 días para a súa limpeza, e se ao cabo dos 15 días faise unha nova inspección, se non están limpas, pois poderíanse empezar a gradar sancións. Esta mañá un motorista falecía despois de bater cun coche no concello pontevedrés de Arbo. O sinistro rexistrouse na estrada que conecta Salvaterra de Miño con Crecente ás 11 da mañá. Concretamente, neste cruce coñecido como o cruzamento da Cañiza, segundo nos comunicou o 112, as cousas aínda están sendo investigadas. Só trascendeu que o outro condutor implicado, o do coche, é un home de nacionalidade portuguesa. Unha condutora que deu positivo en alcohol bateu contra o paseo marítimo da Coruña e marchou andando do lugar. Sucedía esta mañá cedo e a rapaza resultou ferida leve, pero iso non lle impediu intentar fuxir deixando o coche atrás. Con ela ia outro mozo que tamén resultou ferido. Os axentes localizáronos os dous nunha rúa próxima. A ela levaron ao Choac e a ela atendérono nese mesmo punto onde os identificaron. Esta imaxe que están vendo é cada vez máis habitual. Unha familia de xabarís formada por 2 exemplares adultos e 9 crías que seguían os seus pasos con tranquilidade decidiron tomar as rúas do centro de Lugo. Un paseo matutino que sen dúbida sorprendeu a todos os que pasaban por ali e mesmo os que se atopaban na casa. E contámosles agora unha denuncia pouco habitual. A familia do sacristán de Carballo demanda a Igrexa, a Arquidiócese de Santiago, ao considerar que o seu pai morreu polo golpe dunha figura. En contra está a versión de accidente fatal. Fatal foi, pero a xustiza terá que decidir se foi unha desgraza. Eu só oín eso, que morrera, que era o santo encima, pero pode ser un accidente, como pode ser a morte que lle veu así. Sentín que era de casualidade. Non sei se ele se agarrou a figura ou como foi, non sei. Ou soubo neglixencia. Ocorreu hai 2 anos, o día antes do Domingo de Ramos. Estaban a preparar as figuras para a procesión. Estaban colocando as imaxes para unha procesión ou algo así, e que un descuido caíulle a imaxe encima. E doulle na cabeza e falleció a partir deso. Non, foi ao revés. Doulle un infarto, agarrouse á figura e caíulle. Pero primeiro foi porque lle dou un infarto, algo lle dou, pero non a causa da caída da figura. Morreu esa mesma noite. A familia descarta que se tratará dun ictus e defende que o golpe lle rompeu o cráneo. Din que lle mandaron mover a figura e pídenlle responsabilidades á Igrexa, á Arquidiócese de Santiago. Reclaman preto de 70.000 euros. Só te digo, a Igrexa creo que non tuvo culpa ninguna. Aproveitarse despois tamén é moi fácil. O debate está na rúa porque tamén está quen apoia a posición da familia.
A familia ten dereito, pois ten dereito a pedir o que lle corresponde, claro. Eu facería igual. Que cada un fai o que quere. No acto de conciliación non houve achegamento de posturas. O representante da aseguradora nega a relación entre a morte e o golpe e máis engade literalmente nunha actividade voluntaria que non entraña risco en un contorno coñecido. Coñecido contorno si era, levaba décadas movendo santos. A levaría, sí, 10 ou 15 anos levaba, ben, seguramente, levaba tempo. Ademais, traballou para o cura que lle puxou as portas de dentro, traballou aí moito tempo para o cura. O informe médico prevese crucial no xuízo. Veciños da rúa Cruz Gallastegui en Pontevedra reclaman unha solución urxente para esta zona onde hai anos se fixo unha remodelación. Consideran que se trata dunha peonilización a medias, onde os coches ocupan constantemente as beirarrúas. Lamentan os danos, pero tamén a falta de limpeza e botan en falta zonas de carga e descarga. Esta céntrica rúa de Pontevedra remodelouse hai anos. A idea era facela semipeonil, con beirarrúas máis amplas e outras comodidades pros veciños. Pero pasaron os anos e botan en falta servizos que nunca chegaron a ter. Esta é unha calle peonil, non é, porque están todos os días os coches aparcados, non che deixan cruzar, é peonil e tes que pasar porque a xente non pasan a unhas velocidades que non hai control ningún aquí nesta calle. Realmente debería de ser casi peatonal, pero por aquí pasan toda igual, exactamente, porque claro, aquilo é máis complicado por Zara para cruzar, entonces métense por aquí para lá. Pues la zona peatonal que no la respetan. Eso, ya te digo, a veces pasan los coches que dices, bueno, esto va a pasar algo, algún día va a pasar algo. Peatonal non é, xa vedes que non é, estaba mellor antes. Moitos veciños lamentan o estado de abandono, desta rúa, botan en falta bancos, zonas de estacionamento para carga e descarga ou colectores de lixo. Está un pouco abandonada, sobre todo máis ben sucia, pero a culpa non xa ten o goberno, os que gobernan, senón os porcos que deixan as colillas, a mexada dos cans, é unha rúa que como non ten así moito tal, pois parece que é o paseo de todo o can que hai por aquí. É como unha calle que está moi céntrica, é que é unha pena, porque está como moi abandonada, sí. E xeral os veciños queixanse, sí. No, a parte de sucia é o tráfico, é o peor. O peor desto é o tráfico, ademais pasa moi rápido. Pero ahora está totalmente abandonada, tenos abandonados. Van cosas, mira, a calle sin pintar, quitáronos todos os contenedores, mal. Estamos moi descontentos. Reclaman unha peonalización desta rúa Cruz Gallastegui que faga compatible as necesidades dos automobilistas cos accesos veciñais e piden que se defina o modelo de rúa, ao tempo que reclaman unha solución para esta zona que leva anos soportando a ocupación constante das beirarrúas polos vehículos. Este domingo, mañá, remata o prazo para ter limpas as leiras situadas nunha faixa de 50 metros ao redor dos núcleos de poboación. Os propietarios que non cumpran con esta obriga poden enfrontarse a sancións. Mapa en man comproban os labores de roza que Seaga está a levar a cabo na contorna da aldea de Casares, en Carballeda de Avia. Rondan as 3 hectáreas de parcelas nas faixas secundarias e temos contratadas preto de 2 hectáreas, o resto, a maioría están limpas, hai algunha que non fixo o contrato e evitar, neste caso, desbrozando que a faixa, tratar de protexer o núcleo rural, de acordo, dunha posible achegada dun incendio, facendo unha faixa ao redor de 50 metros de ancho. Trátase dunha das 3 parroquias priorizadas coas que conta este concello ourensán, 276 en toda Galicia, zonas especialmente castigadas polo lume. Sí, no 2017 asolou todo e agora o ano pasado pois volveu a remeter. Están facendo a franxa esta perimetral que é moi importante porque se non se limpa o lume ben, non hai volta de fallar. Neste núcleo, os particulares teñen a posibilidade de facer un contrato co convenio no que o coste o asume, neste caso, a empresa pública a un precio de 420 euros por hectárea, a parte proporcional que corresponda a cada parcela. Rozan tanto a maleza como as especies arbóreas que facilitan a propagación do lume. Todos os propietarios teñen a obriga de ter limpas as leiras nunha faixa de 50 metros ao redor das vivendas antes do 31 de maio. E as que non estén limpas empezarase a notificar aos propietarios dándolle un plazo de 15 días para a súa limpeza e se ao cabo deses 15 días faise unha nova inspección, se non están limpas, pois poderíanse empezar a gradar sancións. Esas comunicacións fanse aos particulares. O problema que temos aquí de tema catastral é que moitas veces son propietarios descoñecidos.
Isto dificulta o traballo, as sancións poden ir dende os 100 aos 1000 euros no caso de infraccións leves, as máis habituais. Os propietarios tamén deben asumir o custe da limpeza se a fai a administración de forma subsidiaria. A xente ten que ter conciencia de que estas faixas secundarias non teñen que estar desbrozadas, digamos, para que non se sancionen, senón teñen que estar xestionadas para evitar que os lumes cheguen ás casas, para evitar que os servizos de incendios, cando veñan aos lumes, podan chegar hasta o lume. Concienciación para tallar as graves consecuencias dos incendios forestais. Decenas de veciños de Chapela no concello pontevedrés de Redondela levan meses sen dormir por mor do ruído das obras do Adif que están realizando na liña ferroviaria. Aseguran que todas as noites conviven co ruído da maquinaria pesada e das perforadoras. Denuncian tamén movementos de terra polas vibracións. Así pasa a noite na zona do Cubillón, en Chapela. Os inquilinos das vivendas máis próximas ás vías do tren levan meses sofrindo os ruídos nocturnos das obras para a construcción dun apeadoiro. Hay días que duermo 2 horas, entonces yo llego a clase, prácticamente me quedo dormido en clase, no puedes atender, no puedes llevar una vida normal con esto. Por las noches es un estruendo, vibran las paredes, el suelo, cuando piensas que acabó, de repente vuelven a pasar por la zona, entonces el ruido constante. Dende as 12 da noite ás 6 da mañán, a xente non pode descansar, e non pode ao día seguinte nin ir a traballar, nin estudar. Isto é unha cousa absolutamente insufrible. Levamos meses con estas obras e non comprendemos que se fagan deste xeito. Os ruídos súmanse ás vibracións debido aos movementos de terra. Incluso se llegaron a caer ladrillos de la ventana un domingo a las 7 de la mañana debido a la alta vibración y los decibelios que están muy por encima. Los vecinos vivimos sometidos a un estrés increíble, que trabajamos, madrugamos y nos tenemos que ir a nuestras funciones, que son de también responsabilidad, y no vamos con la cabeza en su sitio. Non é 5 minutos, sino é casi toda a noite, dende o que é a ponte que vais a Laredo ata a Cubillóns. Desde asociacións a trasladaron as queixas ao Concello de Redondela e a Policía Local, sen que polo momento haxa resultados. Puximos estudios de acústicos de noite que dan unha barbaridade moi por riba da legalidade. Defenden a construcción da nova infraestructura, pero reclaman que os traballos se executen de forma compatible co seu descanso e respetando a súa calidade de vida. Estamos en directo, son as 2:08 e hoxe comezamos a nosa viaxe polo país no norte da provincia da Coruña. En Ortigueira, nestes momentos, o ceo está case libre de nubes e teñen 20 graus. Como hai bastante vento, a sensación térmica, iso sí, é bastante máis baixa. Día de ceos cubertos no sur da provincia de Pontevedra, en Baiona, mesmo con brétemas nas zonas máis altas da vila, como están vendo nestes momentos. Con todo, agora mesmo están a 20 graus. Na Costa da Morte, en Muxía, como ven, o día é bastante máis diferente, máis estable. Predominan as nubes, aínda que de vez en cando si se cola algunha raiola de sol. 20 graus tamén na Vila da Barca. El oce o sol no Cebreiro, malia que vexamos algunha nube. Curiosamente, neste lugar de temperaturas baixas, fíxense, hoxe aquí teñen uns magníficos 22 graus. E rematamos cunha das vilas con maior temperatura de Galicia. 31 graus que teñen nestes momentos en Verín, o sur da provincia de Ourense. E hai uns minutos remataba o desfile que supuxo o acto central do Día das Forzas Armadas celebrado en Vigo. Un acontecemento no que se notou ao longo da semana na vida da cidade, Demetrio, non si? Sí, porque non só hoxe, que tamén se nota, primeiro porque en zonas como esta na que nos atopamos agora mesmo, esta mañá estivo completamente baleira. Todo estaba centralizado e focalizado na zona de Samil, con eses actos centrais do Día das Forzas Armadas, pero notouse especialmente ao longo de toda esta semana. Saben moi ben, por exemplo, nos hotéis, onde as ocupacións superaron o 90% e recoñecen que estes actos ao longo de todos estes días trouxo moitísima xente, algo que non se ve habitualmente.
El turismo, yo trabajo en el casino, estuvieron allí a tope, entrando, saliendo, tomando algo. Gracias a este evento, la verdad que hemos tenido la semana súper completa ya desde hace un bastantito tiempo y se ha visto bastante movimiento dentro del hotel. Hemos tenido el gran honor de recibir a los altos cargos también aquí. E cando falta pouco menos dun mes pro San Xoán, o sector pesqueiro acaba de saber que non van subir os topes da sardiña. Con todo, tanto os pescadores como os vendedores dos mercados confían en que haberá sardiña nesa data sinalada. Os pescadores din que a cantidade de sardiña que queda para capturar ata finais de outubro non é dabonda. Este ano un pouco debido a que non apareceu a xarda, que é o que aparece na primeira temporada no mes de marzo, no mes de abril, cando ven a xarda, este ano non apareceu, entonces, bueno, a xente tuvo que ir un pouco máis á sardiña. A cantidade de peixe é insuficiente, son 9.000 toneladas que temos por aquí, pues, bueno, ahora levamos consumidos que deben de quedar unhas 4.000 e pico toneladas, ou así, para o Cantábrico noroeste. Entón, bueno, a cousa non está fácil. Con todo, están convencidos de que non faltará a cita do San Xoán. Este ano é un ano que van facer a revisión do acordo entre España e Portugal, porque sabedes que Portugal leva o 66% da sardiña e nós levamos o 33%. Entón, aquí hai moitos máis barcos que alá. Hai unha cousa que está clara, a maioría dos barcos están todos arriba, están ancho, entón tiran menos da sardiña. Cando veñan eles, Dios mío, sabemos, leva un precio, pero bueno, tamén hai 4 ou 6 barcos andando a sardiña solamente. Unha situación que aquí neste mercado da Praza de Lugo na Coruña non preocupa. As vendedoras confían en que se aínda quedan máis de 4.000 toneladas para chegar ao tope das capturas, a raíña da festa meiga estea presente en todos os postos polo San Xoán. Do que si dubidan é de que siga habendo cantidade para as celebracións de xullo e agosto. Porque xa che digo que nos todas as festas, todo de julio, agosto, a xente leva sardiña todos os fins de semana, non solamente en San Juan, entonces aí vai haber o problema. Sardiña sempre hai, sempre vai haber. Ao mellor non hai moita. Tantas toneladas, alguna tiene que quedar. E además cuadra moi bien, que cuadra un martes, se vai ir a pescar e sardina va a haber. Esperemos que sí. Ben, máis cousas. Os afeccionados ao encaixe de palillos teñen hoxe unha cita en Lugo. Preto de 400 persoas provistas con todo o necesario, reúnense na Praza de Abastos. Nesta ocasión, ademais, contan coa presenza dunha paisaxista búlgara que se suma a esta xuntanza que serve para poñer en valor a importancia desta actividade manual. Neste encontro de Lugo participan palilleiras procedentes de diversas localidades de Asturias e León e, por suposto, daqui do país, de Galicia. Nos xuntamos de varios pueblos, de varias ciudades, unha convivencia bonita, amistades, seguimos co tradicional para que non se perda, aprender cousas novas de outras regións. Técnica por todos lugares, hay chiquititas diferencias, pero la gente por todo lado usan bolillos, hacen vuelta y cruz y hacen cosas bonitas. A mí me encanta, a mí me relaja muchísimo. Estoy haciendo una funda para un abanico, con un toque de color oro y en color cobre. Para ver un pouco a dinámica de outros lugares, como fan, sempre hai algo que podes aprender. Cambiamos totalmente de asunto e imos a un dos temas da portada. En Ourense, un incendio de grandes dimensións declarouse nun edificio do centro da cidade. Os servizos de emerxencias evacuaron unha persoa con síntomas de intoxicación, Andrea. Sí, un lume moi virulento que ademais obrigou a desaloxar o edificio contiguo, que por certo agora mesmo está sen luz porque tamén ardeu o cadro eléctrico. Agora mesmo os bombeiros continúan arrefriando o edificio, a zona está acordonada e os técnicos valorando se existe algún tipo de risco de desprendemento. Sabemos que polo menos 5 persoas precisaron asistencia médica, foron trasladados ao hospital de Ourense, entre os cales hai un bombeiro por unha posible baixada de tensión e 4 membros dunha mesma familia, entre os cales hai unha muller nonaxenaria que estaba encamada e ademais tiña Alzheimer. Os veciños do barrio da Ponte din que levan moito tempo denunciando esta situación, xa que din que no interior deste edificio histórico había varios inquilinos ilegais que no seu interior acumulaban moito lixo. Ademais, cabe lembrar que este é o segundo edificio histórico que arde aquí en Ourense nun mes tras a Casa de Baños. Minutos antes das 11 da mañá, os servizos de emerxencia recibían numerosas chamadas de veciños e viandantes que vían chamas dentro do edificio. Trátase dun inmoble de 2 plantas que estaba deshabitado, aunque algúns veciños aseguran que ás veces vían entrar e saír xente.
O incendio propagouse rapidamente e en pouco tempo a fumareda era visible desde moitos puntos da cidade. O lume destruiu o interior do edificio e causou danos no tellado dun inmoble lindeiro que tivo que ser desaloxado. Había unha señora, un señor a parecer encamado de 100 e pico anos, sacaron ao balcón hasta que subiron os bomberos a retiralo. Que salía fumo tamén do edificio contiguo tamén. Estaba na ducha, pouseme a luz e abrín a porta pensando que para un corte de corriente e entonces vi humo, pero pensé que era el ascensor que ardía, no me di cuenta y ya sentí golpe, pum, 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 hasta que me sacaron los bomberos ahí, una máscara al estilo y nada más. As urxencias sanitarias atenderon 2 persoas no lugar e trasladaron outras 3 ao hospital. O traballo dos servizos de emerxencias obrigou a cortar o tráfico nun treito da Nacional 525 e na Avenida das Caldas. A primeira hora da tarde, os bombeiros seguían traballando no lugar. Os 6 da quenda e outros 5 de reforzo. Polo de agora, non se coñecen as causas do incendio. A falta de persoal é un dos principais retos aos que se enfronta a hostelería agora mesmo. E para facerlle fronte, concellos como de Celanova puxeron en marcha iniciativas de formación. Si la pones plana, el metacarpiano de aquí lo vas a reventar y en cuestión de nada no vas a poder. Entonces, pones en garra, pero trata de que este dedo gordo doblarlo así, para que te haga de sostén, de fuerza y de equilibrio. Y vas a ir muchísimo mejor. Me tiembla mucho la mano. Ahora sí ha sido la bandeja lo que se me ha complicado más, por motivos de equilibrio y eso. Sientes todo el peso en el brazo, pero es cuestión de práctica, como todo en la vida, para aprender. E iso que están a facer neste curso, aprender o básico para traballar na hostelería. Primero purgas. Ah, verdad. Primero purgas. Cuando ellos se presenten, sepan hacer un café, cremar una leche, que no hacer espuma, y que nada de lo que les digan les suene a chino. Como poco, eso, servir por la derecha, cómo recoger un plato, cómo no meter los dedos cerca de las cosas que van a ir a tu boca, cuestiones de protocolo de higiénico-sanitarias. No, nunca he trabajado en la hostelería, porque yo soy muy tímida y me da trabajar así cara al público. Aquí tamén lles ensinan como tratar cos clientes e a buscar emprego, o obxectivo principal dos que acoden. Mucha gente, muchos amigos me recomendaron, oye, la hostelería es el trabajo que más rápido te va a salir cuando llegues, cuando ya tengas tu permiso para poder trabajar. Es un poquito fuerte, pero mi respuesta es, bueno, vine a trabajar. Sí, hay mucho, más en verano, porque es cuando viene la gente de afuera, ¿sabes? Hay mucho más en verano. Constátano os bares e restaurantes da comarca. Pero é moi complicado encontrar, moi complicado, é verdad que sí. Claro, cando os demais están de festa nos estamos traballando, pero realmente o problema principal é eso, que non están formados, veñen sin unha base. Sobre todo lo que hay que buscar es gente que tenga actitud, que cada vez hay menos, pero bueno, siempre hay, siempre hay. Hay que intentar también por nuestra parte, los propietarios tenemos que poner unas condiciones aceptables, pero siempre hace falta gente porque hoy hay más eventos que nunca, creo. O sector da hostelería representa a metade dos empregos que se xeran durante o verán en toda España. Ter ovos da casa é un deses luxos dos que moitos queren gozar nestes tempos e pode ser menos complicado do que imaginan. Se son dos que lles gustaría construir o seu propio galiñeiro, imos a chegarlles as claves da man dun experto. O de Ismael foi declarado hai 2 anos o galiñeiro máis bonito de Galicia. Un pequeno terreo situado en Velle, na cidade de Ourense, acolle as súas 12 galiñas. Preguntámoslle por onde empezar a tarefa. El non dubida. Terlle unha zona de recreo para que elas salgan e que pillen bichos na terra, todo o que comen elas. Entón, iso é o que dá, pois que teñes unhos huevos, digamos, de casa. Di que canto máis sitio teñan, mellor. Imos tomar como referencia o seu galiñeiro e as súas 12 pitas. Entre onde dormen elas e tal, pois pode ter, bueno, como unha habitación normal, 20 metros cuadrados ou así. Tendo terreno, non sei, un 500, 600 euros faz un galiñeiro.
Logo, bueno, o terreno, bueno, se hai que xa cerrar para que teñan recreo e tal, bueno, todo vai sumando, non? Importante é tamén a orientación. Deben en conta facerlle a súa zona de recreo mirando para o naciente, non? Para que a mañá lle dé o sol, loureiros que hai aí para que lle tapen todo o tellado, para que no verán que non lle, decir, co sol que non lle aprete, senón todos os galiñeiros suelen ter o tellado de uralita e iso mete moito calor. Os comedeiros ou a trapela para entrar e sair o exterior non poden faltar, e canto máis a gusto están, pois mellor é a colleita, que aquí rolda a dúcia de ovos o día. 8 e un 9, bueno, deixaronme quedar mal hoxe que non hai tal. Son moi caprichosas porque ese é un poñedeiro dos que se compran, e aí non hai ningún, o podemos ver, fixenllo eu, e aquí é onde poñen todas. Di Ismael que lonxe de velo como un traballo é máis ben unha experiencia relaxante con resultados en competencia e que recomenda a todo o mundo. Por certo que hoxe queremos darlles as grazas por seguir escolléndonos. Tremendo o dato da audiencia onte do Galicia Noticias. Obtivo unha cota de pantalla do 26,9% con picos que acariñaron o 32%. A audiencia media foi de 100.000 espectadores. Cumprir unha condena de 20 anos de cadea por asasinato con alevosía e ademais deberá pagarlle total de 200... É que é un placer traballar no Galicia Noticias e máis aínda se vostedes nos siguen así. Quedan xa co telexornal, pero antes atendan a previsión meteorolóxica con Noelia Rodríguez. Que teñan boa tarde.